Un ano máis, a Pobra converterase este outono en sede das Xornadas Micolóxicas que acadan xa a súa 8ª edición. Os actos principais desenvolveránse na fin de semana do 7 ao 10 de novembro. O venres 7 haberá unha charla sobre o valor nutricional dos cogomelos e as súas aplicacións gastronómicas a cargo da especialista María Cabaleiro. O sábado terá lugar un obradoiro familiar no Centro Social de Vilariño, mentres que o domingo desenvolverase a tradicional saída e posterior degustación desta volta a cargo do restaurante Nojira. E consiste nunha charla previa, o domingo día 10 a saída que facemos tradicionalmente ao monte, ou se non pois a algunha zona, se o día está complicado farémoslo a saída nas zonas baixas, e tamén pois un show cooking, un menú de degustación que este ano pois contamos con un restaurante local, con Nojira, que bueno, agradecemos que tivera disposición a participar e estamos seguros de que vai ser un éxito. As xornadas inclúen tamén actividades cos escolares que se desenvolverán previamente, como os obradoiros nos colexios de Banda Seca e Cadreche. Vai haber o día 6 e o día 7 dous obradoiros, cada seu día en cada un dos coles, a cargo da Asociación Amabul, que é unha asociación que está recoñecida xa desde fai moito tempo como educadora social, e se baseará este obradoiro en recoñecemento de especies, onde viven, cales se poden comer, cales son as que non se deben tocar, as que non se deben comer, sobre todo aprendizaxe para os nenos. Tamén nestes coles, xa desde mitad do mes de outubro e hasta finales de novembro, hai unha exposición de fotografías das edicións que se ganaron dos premiados dos anos pasados. Tamén se instalará ata finais de novembro nestes centros educativos unha mostra das fotografías galardoadas nas anteriores edicións do concurso fotográfico de micoloxía. Lembran dentro do Departamento de Medio Ambiente que aínda segue aberto o prazo para participar no certame deste ano a través do enderezo apobra.micoloxía@gmail.com.